Xa hai 2 semanas presentamos aos medios de comunicación parte desta campaña porque pensamos que para conseguirmos o que comentaba Eduardo, a recuperación dos nomes tradicionais, era fundamental involucrar aos medios de comunicación. Entón, nese sentido, pois xa hai moitos medios nos que podedes ver que comparten a campaña, é dicir, accedemos pois ao Sermos Galiza, Galicia Confidencial ou a Praza e veremos que nos dá a información do día no que estamos, ou se poría domingo 25 de febreiro, mañá segunda-feira 26 de febreiro e así ao longo do ano esperemos que continúen ainda despois de que remate a campaña. Ben, a min vouvos explicar non é a palabra, xa o explicou Eduardo, un pouco os recursos que desde as entidades que promovemos a campaña queremos pôr a disposición de todas as persoas interesadas. Entón, para iso temos unha páxina, a páxina é a que vedes a través da pantalla e poderemos acceder, pois, dependendo da norma que empreguemos ou coa que nos sintamos máis identificado ás diferentes informacións. Entón, comezamos, e o que máis vai destacar que temos hoxe a oportunidade de escoitar en directo sería a canción que fixo Mamá Cabra para a recuperación dos nomes tradicionais dos días da semana, que leva por título Na Segunda Feira. Ben, na Segunda Feira é tamén como comeza a canción e tamén polo que vos dicía que cando a presentamos foi nunha segunda feira, aínda que hoxe a presentación, digamos, máis formal é domingo e por iso é o título. Entón aí podedes ver ao redor pois os mapas lingüísticos que facía referencia, por exemplo, Eduardo antes, que é o que sería pois a constancia da presenza destas formas no galego. Aí tedes pois polos días da semana. Entón comezaríamos, non me vou estender, simplemente quero que vexades un pouco onde podedes pois sempre consultar a información. Neste caso escollín o de quinta feira e vedes pois a información que está recollida dos mapas, que ter en conta que foron feitos tamén xa hai anos. Entón sí que se perdeu, aínda que tamén sabemos, aínda que non hai estudos tan actuais, de que se manteñen pois en determinadas zonas. Quizáis pois quinta-feira e cuarta-feira son as que máis aquí non vou explicar moito máis porque despois xa nos vai ilustrar Victorino un pouco desde cando nos acompañan, por que orden, e teríades sempre esta información aí, é dicir, un pouco pois para relacionado con el. Tamén temos na páxina un apartado sobre San Martiño de Dume, que tivo tamén moita importancia a hora de que nese momento se instauraren as formas tradicionais. Aquí este sería o apartado pois un pouco que nos relaciona coa lusofonía. Entón, como unha forma igual que a lingua que se crea ao norte do Miño, como se estende o que era desde o século V e como chega pois aos diferentes puntos do mundo, aos diferentes continentes. Aquí está un pouco recollido como na norma aprobada polo Instituto da Lingua Galega e Real Academia Galega, pois son unhas formas que dan como correctas en todas as normas, que era o que comentaba Eduardo, e por iso nós consideramos que non debemos deixar que desaparezan e intentarmos recuperalas. Entón aparecen aí como se representan tamén, que logo poderemos ver, aínda que non hai un apartado sobre materiais, que, por exemplo, ao final do acto pois podedes levar, se quixerdes, un calendario deste ano coas formas domingo, segunda feira, terza feira, que hai aquí en riba da mesa.
os videotestemuños, falou Eduardo antes deles, falou pois, dos da Xunta do Pichel, da Mesa pola Normalización Lingüística de Bergantiños, que teñen uns anos, e hai tamén, vedes, nestes momentos son 8, a nosa intención é que sexa unha campaña, unha páxina que vai aumentando, é dicir, este apartado pois xa aparece aí, que todas as persoas que queiran achegarnos testemunhos iremoslos publicando. Entón, pois aí tamén, pois, por exemplo, de Marcos Maceira ou de Eduardo, que teñen vídeos pois falando desta campaña da recuperación dos nomes. Outro apartado sería o de recursos. Aquí está dispoñível a información o que sería para os medios de comunicación que vos comentei antes, ou todas as persoas que queiran pois, en blogs, en páxinas web, pois telo, teñen aquí este acceso libre. Aí estaría o calendario tamén, por se alguén o quere facer unha descarga. Unha unidade didáctica que está un pouco relacionada co tema de chegarmos ás crianzas, entón vai haber tamén en breve pois unha unidade didáctica para traballar na educación primaria. Dentro dos recursos, ainda a verdade é que non o pusemos, é un pouco tamén para relacionalo coa presenza de Anxo Angueira, que vai recitar un poema de Rosalía de Castro. Como recurso tamén fixemos uns manteis individuais coa imaxe da campaña, en a que se recolle pois, uns versos de Queridiña dos meus ollos, de Rosalía de Castro, de Cantares Gallegos. Iso que nos proba é que son as formas tradicionais de que se empregaron, e de iso tamén nos vai falar Pilar García Negro sobre a importancia do léxico, neste caso relacionado con Rosalía de Castro, e sobre todo hoxe é 25 de febreiro, escollemos tamén esta data padrón por ser onte, 24 de febreiro, o día de Rosalía, que para nós pois a normalización do galego ou recuperarnos o status para a lingua pois tamén é debido á existencia de persoas como Rosalía de Castro que fixeron tanto pola nosa lingua, que por un lado é unha forma xenuína galega que nos acerca á lusofonía e que nos permite pois ter esa singularidade. Ao comezo víades un apartado que era colaboradoras, que era onde aparecen pois as entidades e medios de comunicación que colaboran na difusión desta campaña. O momento vos non está actualizado, xa hai máis páxinas que comunicaron a súa adhesión, entón iríamos colgando por aí. Despois, ao final, xa vos damos un calendario e tamén a venda como os manteis individuais.